bueno, son unhas curtas moi bonitas de animación que esperemos que vos gusten moito a todos e gustaría moito que me contarades que vos pareceron a salida, vale? Así que quedadevos ca que máis vos gustou ou ca que máis gracia vos fixo ou ca que vos causou curiosidade e logo contádesme. Desfrutade moito das películas e moitas gracias por estar aquí, benvidos.